Contoume miña avoa que unha nena daqui, chamada Pepa, un día foi apañar castañas. E vi un castro, onde había unha moura peinándose. Entrou. A moura díxolle que a peinase e a catase. E ela, como tiña medo, peinouna e catouna. Cando acabou, a moura deulle un envoltorio e díxolle que non a abrise ata mañá pola mañá. Pero ela, como era moi curiosa, no medio do camín abriu e viu que eran carbóns. E entón tirou con eles. Cando chegou a casa, sacudiu o mandil e caeulle unha moeda de ouro. Entón, volveu ata o castro para ver se a moura lle daba máis moedas de ouro, pero non regresou. Os pais e os veciños foron buscar a Pepa polo camiño. Pepa! Pepa! Pepiño! Pepa! Pepa! E pasou a noite e chegou o día, e Pepa non aparecía. Entón, os pais e os veciños decidiron ir buscala ao castro. Pero ali oíuse unha voz que dicía: nin Pepa nin Pepón, que está cocendo no caldeirón. Esta é a lenda de Pepa e a moura. Courel dos tesos cumes que ollan de lonxe. E aquí síntese ben o pouco que é un home. O tempo non lle queda memoria para lembrar os primeiros poboadores do Courel. Os outos, as devesas, as vaguadas que abeiran a este pobo teñen materia de silencio e da música vital das augas. Aquí chegaron camiñando a auga dos ríos, aquí armaron a vida. Hoxe, polos camiños sólidos dunha terra que sofre, van marchando os seus descendentes. A despoboación furga no mal do esquecemento, nesta era digital de mundos virtuais. Se cadra somos testemunhas da fin innecesaria dun modo de vida, de convivencia e de relación co medio. O Courel dos tesos cumes recíbenos coa súa realidade impoñente e humilde. Arraizadas na terra, xurdiron e perviven as representacións colectivas, as lendas, os mitos históricos, os contos, o pobo feito cultura. Os seus habitantes desafían un ceo sen horizonte. Bátense por un futuro de desenvolvemento armónico co medio, de aproveitamento da riqueza natural que os conserve como protagonistas desta historia feita paisaxe. Aman a súa terra, exíxenlle fidelidade para a vida e non lle permitirán ser un simple museo para visitantes asombrados. E agora pintan menos as castañas e estánlles perdendo o humor aos castiñeiros. Agora están plantando por facer madeira, que veñen aquí algúns forestales as castañas para plantar, para facer plantillos de castiñeiros.
Aquí o espello do pueblo son estes ríos aí na ponte esta, digamos, que a xente o primeiro que mira é o río, as truitas. Aquí temos unha pesca, pois as truitas a mí me gusta moito pescar, e isto eu penso que ben preparadas son como cualquier marisco. Os aires temos bons, que é a única cousa que temos o aire e a auga, que viviremos deso. É a única cousa que temos ben. Porque desde esa fervenza de Vieiros, desde aí viría agua entubada pela parte do pueblo, do outro lado do río, unha pista de 6 metros de ancha, destrozando todo, e entubando por aí a agua. Pois a illa afectaría moito. As minicentrales, pois que nos queren fazer aí as minicentrales e aí deixarnos sin agua nos ríos prácticamente. E nosotros, pois se podemos, nos queremos opoñer, nos estamos opoñendo, recollendo firmas a que non las fagan. Porque os que nacemos aquí toda a vida, nos gusta isto, o queremos tal e como temos. Que non queremos que nos fixeran as minicentrales. Vosotros sobedes ben que non las fagan. Os primeiros moradores deixaron a súa pegada para sempre nos restos das súas formas de vida. Os castros son orgullo, testemunha e razón de pertenza histórica a un pobo. Quen sabe se eran celtas ou non. A nosa tradición cultural reinventounos, e así construiu un relato nacional, unha sólida referencia histórica común. O mundo castrexo está presente no Courel, non só como resto do pasado, senón como símbolo de pertenza a un decorrer histórico. O castro non é unha ruína de tempos ignotos, é paisaxe viva e referencial dun pobo, a orixe dun camiño longo que está por concluir. E entonces, entre as cabras e os pastores, o castro fixose muchísimo daño, moito. E agora moitos que veñan a subir aos muros sempre ten algunha pedra tamén. Estran algún neno e lle deixan tamén as tiran para baixo. A veces entran pequenos e tamén lle dan as pedras para baixo, se lle deixan, os pais, claro. E os que veñan dos institutos, que tamén non están moi ben civilizados. Os que veñan nos autocarros, non. Aquí non había pueblo ningún. Cando viñeron os celtas e os romanos, pois non había xente ninguna. E fundaron os pueblos por aquí. Os primeiros foron os celtas. E despois, cando viñeron os romanos, pois botaron os celtas do castillo. Os romanos parece que eran máis malos que os celtas que eran buenos. Sí. E esta casa foi fundada por un celta. E a outra aí polos romanos. Mira. Por esas razas que vieron, fundaron os pueblos. Sí, son os primeiros. Eu non sei en que época estarían aquí esta xente, pero isto chaman os celtas. Isto non eran celtas, eran os autóctonos. Esta xente que viñan ríos arriba, e así que vían un montículo así, donde aí podemos nos situar, e auto nos defendemos de cualquier invasión que veña, e aí defendémonos, non? Só a pedra defendíanse. Pero logo viñeron os romanos, máis tarde, e arrodeáronos. Estos eran os autóctonos, non eran celtas, chamañe celtas. Eran os autóctonos, a xente autóctona, a primeira xente que chegou aquí, río arriba. E situáronse aí, e logo viñeron os romanos e arrodeáronos. E ao non poder salir a pescar e a cazar, como tiñan que comer, tuveron que entregarse aos romanos. Tuveron que entregarse a eles, porque se rodearon. E de entonces dicen que plantaron castañeiros, que fixeron puentes romanos, e será verdad, non? E que plantaron os castañeiros máis antigos, que se ven buecos. Eu non estou moi de acordo que plantaron os castañeiros romanos, porque na devesa da Rugueira non plantou nada. E hai un bosque enorme e precioso na devesa. Nadie plantou nada. A terra criada todo, os páxaros trasplantan, o gallo que é o páxaro plantador, o gallo, hai muchísimos,
son os que plantan os pinos toda a ladeira esa. Porque da forestal para baixo nadie plantou un pino. E baixo de pino son os gallos que levan a semilla e trasplantana. E os castaños igual. Vimos desta xente, que duda queda. Despois mezcláronse cos romanos, civilizaron uns cos outros aí. E vimos deso, dos autóctonos. Isto de celtas eu non estou de acordo con eso. Isto era os autóctonos. Que autóctonos quere dicir que se regían eles por si mesmo, autoindependientes uns dos outros. Cada un tiña o seu territorio. E a veces comunicábanse por medio de fumo, unha bandera, unhas señales, eles entendíanse. Entendíanse tamén como ahora nós falando por un móvil ou por un teléfono. Ou ben con fumo ou ben con unha bandera grande, facendo señas. Os mouros non abandonan o Courel. Son a alteridade, seres míticos necesarios que viven na fantasía dos lugares onde non habita o ser humano. As rochas, as covas, as formas maternais da nai terra danlles a cubillo. Tamén habitan castros, fontes e pías. Precisan os outos e as devesas para sobrevivir. Son os gardiáns dos lugares sagrados. Susurran-nos coa lixeireza do aire unha historia de amor entre o pobo do Courel e o seu medio natural. Unha unidade que pervive desde antes da romanización. A moura é unha representación mítica da muller. Fermosa, forte, poderosa, traballadora. Ven a ser a idealización da muller nunha cultura de orixes matriarcais. Pero o seu encanto e as súas artes poden chegar a facela perigosa. Eu non creo, non sei, non creo nada, porque como nunca cheguei a ver a nadie, máis que estes contos que oí os meus abuelos, os meus pais, e todo iso, porque antes conversabas moito máis que agora nas familias. Antes viña a noite, non había televisión, non había nada, entonces a contar contos, e así, sabíamos contos de contos así vellos, e contos de chistes, de risa e de eso, e así, pero eu non podo dar unha idea. Dicían que eran moros, porque chamaban os mouros, e que chamaban os mouros, e que mesmo o Sobredo, no Castro Ise, dicíase que por onde pasaba a carretera para o pueblo era un camiño, había camiño, que pasaban co ganado para estes prados que teñen aquí abaixo, e que estaban as mouras ao sol, e se que os vían vir que escapaban. Eso era o que se dicía, pero non sei se eles tampouco sabían quen eran, ou dicían por dicir, eu xa non sei, é verdade. Daquela dicían que vivían os mouros, agora, desde que marcharon os mouros non viviu nadie. Os castros, vimos os muros que tiñan antes, pero non vimos a xente. Ai, nunca me contaron que viran mouros, porque naide os viu, Esos son cuentos de moi vellos, pero os mouros nunca naide os viu. Serían como a xente, digo eu. Pois eu tiño ido cando os meus abuelos, cando tiña unha leira para lá do Taro, que lle chamábamos Perullo, e dicían que deixaban os mouros da cabalo por unha veliña abaixo, da cabalo dunhos cabalos, e que os traían a beber a redemoinhos. E cando sentían cantar, cando escoitaban, paraban de cantar. E cando barullaban, volvían percibir que cantaban. E deixaban cos cabalos e levábanos a beber a redemoinhos. Unha señora aí dese puebliño do Carbedo, pois como estaban tan cerquiña do castillo ese, pois andaban mezclados. Entón, pois aquela señora, aquela muller quedou embarazada do mouro e durou moitos anos a descendencia esa, que era, acordo seu, unha señora xa moi maior que lle chamaban Bienvenida. E acordo eu que era morena, morenísima, igual cos mouros.
Si, logo nela xa se terminou aquelo. Si. E na entrada do pueblo hai unha fonte, e hai unhas penas, dicían que había ali unha cova tamén, entre unhas penas. E as mulleres que iban á auga àquela fonte que lle cortaban a teta, a todas. E despois un home do pueblo, que era máis fuerte, pois colleu unha roca e foi á fonte cun cántaro á auga, e fiando na roca, e a moura pensou que era unha muller, e foi e iba lle cortar unha teta, e despois agarrou e quería matar. E quería matar e parece que matou. Que despois berraba fillos e fillas ao chao de Vilar, que no chao de Concello me van a queimar, porque aquí hai un chao de Vilar e un chao de Concello, que case non sei onde. Pero así contaban. No imaginario colectivo da tradición oral xorde como o graal precioso da materia artúrica, o tombo ou tomo. Un obxecto, o libro dos tesouros, que outorga poderes extraordinarios e riquezas incalculables. Só para os escollidos serán transparentes os sinais do tombo. Ninguén máis que eles poderá atopalo, descifrar as súas mensaxes e despechar a porta da riqueza e a fortuna común. A tradición oral tamén se construe ao redor dos mitos, das crenzas e das ideas da tradición literaria de Occidente. Non, o papá non me falaba deso, quen falaba algo do tomo era a mamá. Entonces, que vía un tomo que, porque na nosa casa había uns viejos que tiñan un libro que lle chamaban o tomo, e que lían naquelo. E que había tesouros, como hai no Castro, que tamén aí que había un tesouro, e que había un carneiro, unha culebra, ou non sei que é un bicho así, guardando o tesouro. E logo un día atoparon un penedo moi grande, levantaron e que había moitas salamancas e que eran tesouros, que aquelo que era ouro, as salamancas. Que había mouros aí. E ese libro había un que de Moreda, un patrón de Moreda, chamábase Alberto do Río. E outro en Sobredo, chamábase o Berxeo, tamén tiña outro libro. Sí, e agora ese libro non sabe de onde va, que foi deles. Mas tiñan os dous, sí, os libros eses, e dicían dos tesouros todos. E eso era un libro de moita importancia, era un señor aí de Sobredo, desse pueblo. E tiña un libro de tesouros, anduvo toda a vida dele, pero nunca pude encontrar ningún, porque había moito máis listos que eles. Daquela dicía que había tesouros, que apareceron tesouros, pero ele nunca pudo sacar nada. E despois tuve unha enfermedade, e o cura que o veu administrar, pois pediu o libro para lelo, porque sabía que aquele señor tiña un libro. E as follas que tiñan máis importancia, arrancoullas e levoulas. Eso. Andaban uns homes que tiñan uns libros, que decían que tiñan ali o sitio apuntado e o ouro escondido. Nalgúns sitios un pucheiro de barro lleno de monedas, noutros sitios así, pero andaban buscando para que non se encontraban. Nas fronteras é onde lles quitaban os apuntes que levaban. Por eso fixeron os libros, os tombos. Sabes? É por eso. Mas se non fora iso non sabía nada, pero nas fronteras mesmo, cando pasaban, pois, quitaban ya os apuntes. E depois fixeron os libros. O tesouro representa na nosa cultura oral a procura do inalcanzable. Nas terras do Courel está ligado aos lugares que no principio dos tempos tiñan carácter sagrado. Soutos, penas, fontes, a terra. O fado do home obrigo á demanda constante dun tesouro que os seres míticos souberon agochar moi ben. Quizáis quixeron protexer para sempre os seus lugares sagrados das tendencias destructivas dos seres humanos. No castillo do Carbedo, pois quedou un libro escrito, fose certo ou non, e a miña mamá, que en paz descanse, pois contábanolo moitas veces, que dicía o libro que ela o lera cando era joven, que ela lera no libro
de que poñía ese libro, que quedaban os 26 pasos de escaleiras, que o que os descubrise que encontraría a porta principal. Entonces, ao abrir aquela porta, que encontraría a sala, unha sala moi grande, donde quedaba a mesa posta de ouro, cun carrito e todo de ouro. Pasando a sala que había outra porta, donde estaba o dormitorio da abuela, donde quedaban os almohadones llenos de monedas de oro. Contábanoslo así, que o dicía o libro. Aí no Castro lle chamamos nós, tiñamos as terras partidas, e nunha partixa que era nosa, había unha pedra de taro cuadrada, e ordenaron, dicían que ali traían un home que era aí de Sobredo, que lle chamaban o Carrapato, e traían un tombo, que era un libro que se chamaba así, e dicía que ali que había un tesouro, pero que tiñan que erguer a pena, e que tuveran cuidado, que cando ergueran a pena que había salir un manancial de auga moi fuerte e que se podía baixar o sol. E se foron cavar ali, estando cavando a pedra erguerona, e a erguer a pedra de que viñeron temblores de terra e que se debera baixar o sol non sei cantos gramos de riba, e colleron medo e escaparon. Unha señora aí de detrás, pois, esa tiña unha finca de castiñeiros e aí iba cos cerdos para ali, era prado e castiñeiros polos arredores. Entón, aí, ela vía que os cochos fucicaban nun castiñeiro que estaba moi aberto e non facía caso. Ela seguía facendo de maus, o que levaba de facer de maus, e ela non... Pero un día viu que corrían cousas polo campado, según fazaban os cochos e as cousas, e foi mirar e eran monedas de ouro. E montaronse as botas, unha casa que un tesouro que estaba metido no castiñeiro. Alguén meteu os cartos polo castiñeiro abaixo. E co tempo, o castiñeiro foi abrindo, despois os cochos fazaban no pé e caían as monedas. E dicen que as venderon moi baratas, porque daquela non sabían ni o que... Pero con todo iso, fixeron súa na fortuna. E hai que buscaron un tamén de lado do pueblo. E buscaron os homes deste pueblo, pois, que señeu, que era Siría, o tatarabuelos ou máis vellos aí. Encontraron unha pila de monedas de suela. E onde decían que había o tesouro, encontraron monedas de suela. Foi aí presa parte. E todos levamos unhos cestos, e a rinca daquelo, trouxémolos a casa, estuvemos na casa, resulta que non nos valeu de nada. Houve que tirar. Nós pensamos que era unha gran cousa. Agora, de outra maneira, pois esa era antimonio, que chamaban. Pero relumbraba aquelo que me tía miedo. E puñamos, arrancamos con unhas saixadas e botábamoslo en cestos. E non valeu de nada. As rodeiras dos camiños son a encrucillada do real e o mítico. Guíannos ao castro de Megoxe e fálannos do ouro que saiu transportado polos mouros e custodiado polos romanos. Desde a brétema dos tempos, xorde o mito do tempo perdido e do tesouro inalcanzable. O carro canta en afinación natural coa música das augas. E sabemos que é verdade todo o que nos contan no Courel. Os tesouros eran dos mouros antes. Porque hai aí de Mogoxe xa a rodeira que se chamamos a rodeira dos mouros, ainda se conoce hoxe, que para outra cousa non a fixeron, e era para real o ouro de Mogoxe a Coruña, dicían. Pero dicen que o recolleron todos, cando botaron os mouros, que o recolleron todos no convento de Samos. Terían os libros tamén, e para o convento que buscaron os tesouros. E a rodeira vai desde aí alá a Samos. Se agora fixeron unha pista aquí por lado de aquí, pero
en sitios ainda se ha de notar a rodeira do carro, o roce que facía a roda do carro na pena. O camiño era a rodeira dos Mouros, chamaba, que decían que salía de aí de Melgoxe e que iba polo convento de Samos. E víase en toda esta montaña o camiño esmaltado, ainda está hoxe así. Agora vívese mellor, pero antes éramos máis felices. Esta sentencia adobía a reflexión verbo do paso do tempo. O habitante do Courel valora a mellora do nivel de vida e o progreso, pero garda no recanto máis querido da memoria experiencias pasadas de vida comunitaria. Non hai nesta sentencia saudade dun pasado aínda máis traballoso e duro coa presente. Hai a ollada histórica de quen nos conta que non se fai futuro desde o esquecemento, a nada ou a creba do ser colectivo. Quizáis algo hai de temor terminal, de horror ao baleiro da desaparición, de observación crúa dunha realidade que se narra co abandono. Eu caseime cunha nena porque la cantaba ben. Agora morro de fame e o cantar non me mantén. Era unha mocedade moi unida, pero non tiñamos un coche, nin había unha carretera por aquí, nada. Íbamos a entrar a unha festa cantando do que sabíamos, non? Montañés. E entonces, ao ir, pois, íbamos todos xuntos. Ben, cando era pola noite, ao mellor, facíamos unha comelada e volvíamos quedar para a festa para andar outro día. Cando guardaba, cando non había un apuro grande de traballo, pasaba eso. Cando era, por exemplo, polo carnaval, pola festividade de Todos os Santos, pola Pascua, bueno, pois aquilo todo era alegría, todo era cantar, todo era bailar, todo era... Bueno, todo era alegría, sin embargo, agora a xente anda máis distanciada. Porque entonces, cando nós nos criamos, pois, era que ambiente había aquí. E era a xente máis feliz que agora. Era a xente máis feliz porque xuntábamos polas noites, así nunha casa, contos e risas e unha cousa e outra. E agora andaban cantando nos montes, co ganado. Agora non es cantar a nadie, nin silbar, nin nada. E agora cambiou, eu non sei polo que, porque agora a juventud parece que o terá todo. En comparanza, todo nunca se ten, xa se sabe. Pero en comparanza ao que tivemos nós, dame gusto cando se poñen as tardes des que ven da escuela os dous, des que fain os labores, os deberes, pois a tocar, pois a min dame moita emoción. A veces choro, digo, válgame Dios, se vira o meu home, que alegría tan grande tería, pois os netos así. De mañá non lles vale de nada, digo eu, pero saber non ocupa lugar. E Xanguindán querse casar, non ten a muller buscada, foille facer o amor a filla da tía Xoana. Boas noites, tía Xoana.
O imaginario colectivo permite a un pobo ter consciencia de sí. Configúrase no devir histórico común e outorga identidade social e cultural para albiscar os camiños do futuro. A tradición oral traballada nestas terras do Courel, fermosas e feroces, conforma o gran símbolo dunha cosmovisión que se nega a morrer. Se algún día desaparecera, faría o cando os seus outos, as súas fontes, a auga e os camiños da vida. Cando as creacións colectivas esvaecen da memoria, é a comunidade en sí a que marcha. A tradición oral do Courel é só unha parte dunha cultura tan material e viva como a lingua rica e certeira en que se fai vivencia. É como a presencia dun precioso medio, tan vizoso como desprezado polas leis antinaturais dun progreso e dunha modernidade que se construen de costas a esta Galicia, lindeira coas fronteiras do ceo. Aquí non hai fantasía, só a realidade de homes e mulleres que viven, aman, choran e rin, de seres humanos teimosos na demanda do seu tesouro. Un futuro limpo, como as terras liberadas que soñou na Boneira desde o Courel a Compostela.